Unha vez máis que estamos ante unha proposición non de lei para instar a facer algo que o goberno xa ten que facer. Eu entendo que ten que cubrir aquí vostede o seu cupo de iniciativas. Logo dirán que, claro, que teñen dereito a traer iniciativas e eu non vou a dicir o contrario, pero penso que hais que ser un pouco serias e un pouco serios. Porque ademais co tema do voluntariado xa son vostedes reincidentes. Xa levan traído iniciativas a debate nas que non hai nada que debatir. Fai ano e medio, en comisión, debatíamos unha proposición non de lei na que se instaba o goberno a poñer en marcha medidas de plans de voluntariado que xa había, que xa estaban deseñadas. E agora, outra vez con isto. Non sei se de verdade vostedes pensan que estes son os problemas da cidadanía galega. Se somos serios, xa temos unha lei de voluntariado, esa que vostedes se referiu do ano 2011, que ademais foi impulsada polo goberno, que obriga, regula a realización de plans de voluntariado. É necesario, señor Dorado, traer esta proposición hoxe aquí. Porque entón podemos entender que o que vostedes nos están a trasladar é que o goberno non fai o seu traballo e teñen que ser vostedes, como grupo parlamentar do mesmo partido que o goberno, os que traen unha iniciativa aquí para decidirles que fagan o seu traballo. Lei de voluntariado no título 3º, capítulo 1º de atribución das competencias, xa nos di no artigo 21 que lles corresponde ás administracións públicas de Galicia impulsar e favorecer a acción voluntaria, elaborar os instrumentos de planificación e promover a formación dos voluntarios. Bueno, capítulo 3º, os instrumentos de planificación, artigo 28, fala xa do nomeado plan de acción voluntaria, e no artigo 29 establece como debe ser e a súa periodicidade. Polo tanto, xa está estipulado na lei, toca polos prazos legais desenrolar un novo plan e punto. É que, para que traemos esta iniciativa aquí? Eu pediría un pouco de seriedade nas iniciativas que se traen a este Parlamento. Eu entendo que esta iniciativa teria algo de sentido se vostedes planteasen pois algunhas medidas ou algúns puntos que o seu grupo considera que deberán estar incluídos neste plan, pero que non din nada, vostedes non propón nada específico. Claro que temos exemplos maravillosos de voluntariado. Temos un, ao que a xente da esquerda sempre estaremos en débeda, as brigadas internacionais, iso foi voluntariado. Mire, o voluntariado pode ser efectivamente algo positivo. Mozas e mozos e maiores, compañeros nosos, son voluntarias e voluntarios, igual que son pois, a xente das ONGs, a xente de estos desafiuzamentos, a xente da PA, a xente das oficinas de dereitos sociais, os colectivos que traballan coa exclusión, son voluntarios e voluntarios no sentido estricto, no sentido da militancia. Adican o seu tempo, o seu esforzo a axudar aos demais, en defender os dereitos colectivos, en intentar non permitir que a xente quede sen teito, sen comida, sen atención sanitaria. E son precisamente estes os que están a sufrir as súas políticas de recortes e de represión. Polo tanto, de que estamos a falar? O problema é que vostedes en troques de traer esta obviedade deberían, xa que o vincula habitualmente coa mocidade, estar traendo políticas activas de emprego para que a mocidade non teña que irse ao exilio económico, para non seren explotadas e explotados nun FP dual obra súa ou para que poidan emanciparse. Porque o voluntariado, dentro da sociedade capitalista, tamén é utilizado como elemento de precarización, de aumento da explotación dos sectores máis novos da clase obreira, señor Dorado, non sei se o sabe. E o voluntariado dentro deste sistema é empregado a miúdo como elemento asistencialista. E todo que sexa asistencialista, caritativo, vai en contra dos dereitos sociais. Polo tanto, o voluntariado pode ser maravilloso, pero dentro deste sistema a súa utilización pode ser unha perversión. Nos queremos traballos dignos para as persoas, nomeadamente para a mocidade e dereitos sociais para todo o mundo. E mentre vostedes traen isto aquí, o goberno do Estado estaba ausente no cumio técnico europeo para o emprego juvenil, que se celebrou, por certo, a semana pasada en Finlandia. Esa é a súa preocupación polos mozos e as mozas. E mentre isto sucede, pechan vostedes tamén o Consello de Xuventude do Estado por seren independientes e facer informes como que di que en Galicia cada vez os mozos e as mozas teñen menos posibilidade de emanciparse das súas familias e que a poboación ocupada entre os menores de 30 anos segue baixando. Mentre vostedes traen isto aquí, milleiros de mozas e mozos seguen emigrando exiliados e exiliadas, obrigados polas súas políticas en materia de emprego e investigación. Sigan vostedes así, sin facer nada, traendo este tipo de iniciativas, sin tomarse isto en serio, que logo dirán que culpa de esquerda que non traemos propostas.